a ciudadanía, non? É un campus aberto, preguntaba Álvaro, non hai portas, non? Entonces, bueno, pues está, pues ofertamos, ¿no? Para todos os artistas e todos os ciudadanos que quieran facer cousas, vamos a Universidade de Vigo, unha universidade pública, está aberta para o disfrute de todos. Nada, pues un placer ter aquí a Santi, estiven lendo o currículum, que todos vos es coñecido, encántame ver caras coñecidas de Ourense aquí no campus, como dice. Cando queiras, Santi, esa palabra. Bueno, moitas gracias á Universidade do Sur, tú que representas, non te conocía, pero bueno, encantado. E logo, a File, teño que dar moitas gracias, porque xestionou moi ben, casi o comisario, que ese tipo positivo que chegas, dice, mira, teño este dificultade, sí, non te arranxamos, facémolo, sí, todo positivismo, non é tan fácil, non é tan doado, é certo. Entón, agradezco tamén a Pedro e Manolo, que estivemos antes montando por aí, se queredes oír, as esculturas teñen a súa propia identidade, non só visualmente, senón a hora de montar. Entón tivemos unha que non quería, parece que non quería, non lle debe gustar a auga, a auga. Cortoume aquí, caeunos, bueno, dixo que tivemos que instalar a mellor. Entón, cada unha sufre ou danos un xeito, unha forma de instalala, ou de encontrarlle o sitio, da que nós o teñamos moi preciso, Nito e eu teñamos moi preciso. Bueno, en vez dunha exposición de Nito Contreras e Santiago Barreiros, eu agora mismo prefería que fora eso, pero máis ben unha homenaxe a Nito Contreras, porque non pode estar, operou se fai uns días, está convaleciente, loitando, pedíamos un aplauso para él. Restos, de años, sí, escucha, con anda caray. Sí. Y bueno, yo le puse la foto porque Nito, esto lo explico porque es muy bonita, Nito, esto es una representación de una ola para él, escultor, claro, entonces el movimiento está muy pensado porque se está moviendo y se mueve aquí, las olas se mueven, van viniendo, entonces yo le puse digamos, la tierra de la cama la ola y bueno, pues se mueven, no os preocupéis que no cae, pero bandea hoy hace un viento de la hostia, como é muchísimo. Llevamos 2 días que esta hora é unha proba, dice o meu amigo Nito, dice, deixa que corra o vento. tal cual. É unha frase dele, deixa que corra o vento. Pois cumpriu o gusto, Porque a primeira é a terra. Contame esa teoría que tes ti da terra. Bueno, a terra, a terra está antes que nós, non? Claramente. E nós chegamos despois, os anfibios e todo eso, hai unha escultura que os representa aí, non? Os anfibios chegaron e subiron a terra, despois xa pasamos ao Homo sapiens e tal, unha evolución de millóns de anos. Nós non queremos reivindicar unha parte, digamos, ambiental, ecolóxica, non, nós simplemente somos unha xente que intervén no paisaxe respetando o máis posible e non agredíndoa, senón acompañando a terra. Entón, por iso temos os árboles, por iso temos o estanque, e o que facemos é poñémolo discretamente para que traballe cos elementos da terra naturales, sea vento, sea chuvia, sea aire, e a partir de aí é efímero. Podes estropear ou non, pero damos igual. Sometido a todo, como nós mesmos. Como nós mesmos, porque nós encargámonos sempre de parcelar a terra, sabes? Resulta que despois avísanos, de vez en cando, os elementos avísanos que nada, e chímpanos todo. Entón, o ideal sería facer unha sinerxia con ela, en general, é cuidada, evidentemente, é cuidada, e despois interpretar os seus movimentos e nos acompañala con cariño, como podes facer con fillo, ou con amigo, sabes o que quero dicir? Sí. Cuidándoa sempre, porque ao final os materiais todos, non nos olvidemos, non nos esquecemos, os materiais todos, sean os naturales ou os artificiales,
sempre saen da terra. Non hai un produto que non se colla da terra. Despois, claro, os procesos industriales transforman en outra cousa, pero hai que ir á terra para encontrar todo. E iso é o concepto básico da exposición. Fantástico, maravilloso. Merece a pena esa mensaxe, repetila unha e 1000 veces. Moitísimas grazas, Barreiro. Gracias a ti. Gracias. Aí o temos a este gran artista rodeado de moitísima xente que veu ata aquí, a esta especie de andaina que nos montou aquí na universidade, nesta rúa por onde a sala Alterarte, este home que o están acompañando aquí, todos estes artistas de pro en Ourense. A nosa riqueza, amigos, a nosa riqueza. Espectacular, qué bonita. Sí, para los cristales en gas. Para os saltos, colgaba a lona e movíase, pero non me acabou de convencer, prefería no chan, sobre todo por a mensaxe un pouco que teñen as fotos. A verdade, teño que dicir que é unha especie de denuncia non, pero é unha especie de reclamo para o problema das pateras, vamos, xente africana que ven e a traxedia que hai no mar, en xeral, non? ¿Quieres fotos? Sí, es que tiene siempre hay curro. Cuidadita, hay comida y dormida. A sufrir en cualquier momento. Entón, esa base que é tamén urbana, que son planchas destas, pois eso que se usan en todo tipo de cousas. Entón, esta, ao final quedou ben aquí. O patio está precioso. A verdade é que os xardís e o patio e todo isto está moi cuidado, moi bonito. Entón, é moito máis agradecido todo. Claro. Hola. Sí, non sempre... Aquí rematou a exposición que ten aquí no campus universitario o noso querido Santi Barreiros e Nito Contreras, un bico moi grande para Contreras dende aquí. Mellórate moi pronto, amigo.